era visto. Minijobs. E dasme cartos para ir ao botellón? Non, xa está ben, home, xa está ben, por favor. Darche cartos a ti é unha ruína, és como un saco sen fondo. Busca un traballo, nene, que carallo. Traballo? Si, ten razón teu pai, un traballo para facer de ti un home de proveito. Pero con un traballo consigo cartos para ir ao botellón? Pois non co pensara. Pois vou ir buscar un. Vale. Este parvo ainda non se decatou de que a xente con moitos estudos non ten traballo. E el non sabe nin sumar con 2 cifras. Pero que tan inxenuo é. Onde vai a topar nada así? Onde? Que tan boa parella fan os de Pimpinel, Nin que fosen irmáns. Xa teño traballo. En que? Pois digamos que son xerente de distribución de perecedeiros. O que ven sendo un recadeiro de toda a vida. Que orgullosa estou de ti, meu neniño. Un niño que me chaman do traballo. Sí? Ai, hola, Carmucha. Que tal? Sí, agora mesmo lle facer o reparto aos clientes. Claro. Miña, grazas, xefa, E moitas grazas pola confianza. Miña, hasta logo. Vas traballar para Carmucha? Sí, miña, agora marcho que o deber me chama. Ui. Que ben, non, cariño? Sí, maravilloso. Deixa que colleu a Carmucha esa. Non quedou tranquila ata que foi falar con Carmucha. Era visto. E claro, a cousa non rematou ben. Mira, Elvira, contratei o teu Kevin polo seu ben, para que teña cartos para ir ao botellón, meu pobre, que me dá unha mágoa. A criaturiña veu por aquí pedindo traballo e non lle puiden negar. É como facer unha labor social. Pois non tiñas por qué. Ai, está tranquila, muller. Todo o mundo sabe que non é moi listo, pero é moi mandado. Se cadra o ambiente familiar tampouco axuda moito, pero eu vou no tratar ben. Sí, seguro que sí. É malo será que se lle dea pola bebida como ao pai. Ai, ao meu lado vais a facer un home de ben. Pero non podías contratar outro recadeiro que non fora o meu Kevin. Mira, Elvira, perdón que che diga, pero este é un país libre, cada un contrata quen queira. Ti fixéchelo por humillarme. Diso nada. Eu fíxeno por axudar a unha familia con poucos recursos. Sí, sabes o que che digo, tes razón, tes toda a razón. Este é un país libre e cada un contrata a quen queira. Pero non te preocupes que eu sei o que teño que facer. Perfectamente. Sabes o que che digo, Carmucha? Eu vou che humillar a ti, o triple. Fallas limpando a casa. É a nosa criada. E desde cando necesitamos nós criada, Elvira? Pois desde que Carmucha contratou a Kevin. Era visto. Porque ves que é unha nulidade, Non para de tirar cousas, está xogando co teléfono seguido. Canto lle pagas? 10 euros a hora. Ah, carallo, e de onde os vas quitar, filla? Pois ainda que teña que chamar a Confilis. Nena, coloca ben o delantal, que se note que eres a criada, O asunto estaba seguindo das mans a Elvira. E claro, a cousa, como non, aínda foi a pior. Pero mira que horas. Esa Carmucha é unha explotadora, É que roupa é esa? Que traes só? Ascenderonme. Agora son personal assistant. O que é o criado de toda a vida? Estou moi contento. E Carmucha trátame moi ben. Claro, ela di que como son especial non se me pode exigir moito, Que ben, Son especial, Non te dar especial eu a alercha esa, sí. A veces non fago ben as cousas, pero Carmucha non me riñe nin nada. Ela dille a todo o mundo que hai que quererme como son. Mato e o nabo. E o mellor de todo é que me subiron o soldo. 15 euros a hora, Hostia, pero está moi ben, nena. Moncho! Así que son muchos só. Eso na máis que nos podía traer peores consecuencias. Ti, a partir de hoxe subro o sueldo. 20 euros a hora. Pero, Elvira, non lle podemos pagar eso. Como se hai que hipotecar a casa, Moncho. A mí uns 10 euros parecíanme ben, Ti cobras o que eu che diga e cala a boca. E vai pensando que che quero pagar unhas vacacións onde ti digas. Mola. Estou pensando en ir a Vimianzo. Moi ben. E por hoxe podes marchar, que xa fixeches abondo. Deixame a carteira aquí, Moncho. Que faz? Pois que che vou dar unha propiniña de 30 euros, Que se saiba por aí adiante que nesta casa págase ben. Vale.
Agur. Don Anselmo, preciso facer horas extras para pagarlle a Jéssica. Ah, sen problemas, Moncho. Iso sí, non chas vou pagar moito. As faz ti porque queres. Eu non estou aquí para manter vicios. Vale, o que sexa, pero como se teño que dormir na nave para facer máis horas. Problemas, se queres fago un préstamo. Eso sí, co interés. Poñamos do 50%. Carallo, 50% non vai vostede ao barato, Ai, amigo, ti chamaras de usura, eu chamo de inversión. Benvido ao capitalismo, Moncho. Se non te interesa, vai-te a vivir a Corea do Norte. Moncho, guíate por min, home. Deixa esta guerra que non te leva a ninguna parte. O fai como a Salomao, o da Biblia. O tipo que escribiu os 10 mandamientos, que era Moisés Saulín, non sabes? Ese, o que tens que facer é ameazar a compartirlle a rapaza a metade. Que carallo terán que ver eso, Pusca, por favor? Home, como que ten que ver? Estou che citando a Biblia, macho, Que faz ti aquí? Non tienes que estar traballando. No, deixei o traballo. Xa teño cartos abondo para ir polo menos 5 veces ao botellón. Como eu contar a tua nai? Elvira, atende, Kevin deixou o traballo. Sí, xa non traballa para Carmucha. Había que aproveitar ese golpe de sorte. Ti, fora! Xa podo marchar? Grazas. Dasme unha propina como antes. Non te quero ver diante na miña vida. Fora, estás despedida. Por qué? Tens algunha queixa co meu traballo? Mira, sácateme de diante, veña. Tampouco fai falta poñerse así. E todo volveu ao seu rejo. Kevin sen traballo. Pero así eu xa non tiña que gastar unha millonada en pagarlle a preguiceira de Jéssica. O carallo é que as cousas torceronse dun xeito inesperado. Quen contaba? Daderme cartos. Non. Opa, e agora que fago? Gastei todos os cartos que gañei traballando. Pois quedas na casa. Vale, moi ben. Pois entón direi a Jessy que me invite. A ela Carmucha dalle moitos cartos. Como? Dixo nada. Agora Tranquilo, para. Deixame a mí. Mellor acabar con isto dunha vez. Toma, nené. Toma. A Jessy danlle 30. Toma. 40. Mola. Se che deixo a ti, cariño, acabaríamos dándolle máis. Mellor así. Agora hai que dar unha morea de cartos a Kevin para que Carmucha non lle dea máis a Jéssica. Por qué? Porque é imposible estes dous non teñen moitas luces, porque senón parecería un plan pergeñado por eles. Pero que boa idea tiveches, Jessica. Deronme 40 euros. Que ben. Logo iremos á casa da miña tía. Se sabe que a ti che deron 40, a mí vai dar polo menos 60. Fua. Pero quen vai querer traballar podendo cobrar sen facer nada? E isto é o capitalismo. Buah, pero que mundo tan bo, xusto e cheo de posibilidades nos tocou para xente como a nós, Jessica? Perchón. Ai, o que dixo? Pero ti como te atreves a falar así de Isabel Pantoja? Mira, eu só digo a verdade. A tipa foi presa. Foi presa porque se liou con Cachuli. Ela non delinquiu por vicio, delinquiu por amor. Por amor. Ai, Xesús, pero que tan lavado te de los cerebros pantojistas, carai. Lavartillas que lavarte a boca. Nada novo baixo o sol. O clásico enfrontamento entre lerchas que non tería máis consecuencias se non fose porque de cando en vez hai danos colaterais. Víctimas inocentes, como a min. E cando se afartou de difamar a Pantoja, emprendeu na con Paquirrín e con Chabelita. E ata aí chegamos, aí dixenlle eu. Aí te quedas a Jortoiro. E marchei toda digna sen comprar nada. Xa, entón non temos nada para comer, non? Nada, nené. Non lle iba a mercar por riba despois do que me insultou. A ver, cariño, por favor, tranquila, Ti és pantojista e ela María del Montista de toda a vida, Sensibilidades irreconciliables, xo sei. Pero comer hai que comer, cariño, e aquí en Lameiro a única tenda que hai é de Carmucha. Nunca! Prefiro ir mercar ao súper da Choupana, mira. Terán ter mortos que comer comida da chupa! Tranquilo, Alfonso Daniel, tranquilo, Mamá está algo altariada, pero xa verás como logo recapacita, verdad, cariño? Efectivamente. Aos 10 minutos, Elvira recapacitou e atopou unha solución digna para as dúas partes. Mandoume a min a facer a compra. Era visto. Un home facendo a compra. A quen se lle conte? Que pasa, non é para tanto.
Moncho, o papel do home é manter a familia, desbrozar a finca e escorrentar coa escopeta aos intrusos. E o da muller, cociñar, limpar o cu aos bebés e ir ás compras. Aí no fonema humano, xa as sociedades máis primitivas, estilo chimpancé, estaban organizadas así, funcionaban así. Moito inventas, meu home. Onde bicho ti un chimpancé cociñando, payaso? Por eso, estou cho dicindo. Aí quen cociñaba era a femia ou a chimpancesa, non o macho. Os outros están atrasados. Marcho, que ainda me vai pechar a tenda. Ala, aí o vai. Un home tirando dun carriño. Cousa máis humillante. Túzaros, obtusos e machistas. Non o ides creer, amigos, pero na tenda de Carmucha atopei moito máis apoio e comprensión que no bar de Puscas. 300 clavados. Aí, pois. Mira, Moncho, sobran as explicacións e non tes de que avergonzarte. Non és o único de Lameiro que lle fai a compra a muller. O que, ó? Hai máis homes que fan a compra? Así deles. Mira, eu porque non son moito de falar da vida dos demais, pero... Por poñer un exemplo, Paco Pirolas. Paco Pirolas? E logo tamén te enfadaches con a muller del? Pero que dixo? Se a Susana máis eu somos amiguísimas. Pero a compra fai na el. Vese que ela prefire quedar na casa pintando as unhas dos pés. Porque esa sempre foi moi princesita do noso señor. Pero princesita, Vanessa de Lino. Que non a moves do sofá nin que a mates. Quieta aí. Estás-me intentando contar que Lino lle fai a compra a Vanessa? Todos os días. Mira, o conto de traer a correspondencia. El vai enchendo o carrito das cartas, pois, de iogures ou compresas para ela. Ai, que o pariu. Matalo era pouco. Farsante. Carmucha é un fervedoiro de información que nin a Gelipedia. Botamos toda a tarde lercheando amigablemente. Que maravilla. E ainda por riba, fíxome prezo. Hola, familia! Hola. Hala, todo da lista e máis uns palitos de cangrejo que me deu Carmucha de balde. Sei que lle estaban caducando. ¡Palitos de cangrejo! ¡Bien! Sácalle o plástico antes de comelos, non vai ser que afojes como os golfiños. Mira, dixo algo de min, Carmucha. Nada, non. Intentouno, pero parei os pés. Dixenlle, mira, Carmucha, ti antes de pronunciar o nome da miña muller tes clavada a boca con lixivia, que ainda hai clases. Moi ben, rei, moi ben. Mentira cochina, amigos. Fartámonos de poñer a cal. E diredes vos, pero Moncho, por favor, ti aliado coa archi-inimiga de Elvira. E que queredes? Que queredes? Bota a lingua a pacer e cando te decatas xa traspasaches todas as liñas vermellas. Que tan aditivo pode chegar a ser este vicio, Que maravilla. Bueno. Que me estás contando? Así que agora Camila Parker Bowles se chama Camila de Cornualles. Esa ha de ser polos cornos que lle puxo o orelludo a Lady Di. Que pasa? Podes saber que estás facendo? Levas toda a mañá pegado ao teléfono. Nada, don Anselmo, é o comercial do cortasetos, que quere cobrar. Desde logo tamén hai xente que pide, pero non se preocupe que lle estou dando largas. Ben, faz ben, Moncho. Así, ves? Esa é a maneira de progresar nesta empresa. Se me gusta a iniciativa. Pero mucho, estás aí? No, é o perno de don Anselmo, ya que está pesadísimo. Bueno, pesadísimo e alcoholizado, Está como unha petenera todos os días. Claro, desde que a nai marchou por aí co cubano. Sí, non o sabías. A nai está como a cadela en celo, quente como unha burra. E o cubano que quere é comerlle a peseta. A peseta non, o carto. Unha desgraza de familia, do peor. Saltas dun tema a outro, a 1000 por hora. E cando non tes con quen desfojar, organizas datos, buscas conexións. A cabeza non para, amigos, é moito traballar. Adrenalina pura. Certiño. Se non fose por Jesulín, Belén Esteban non era ninguén. Xa non é que sexa moita cousa, pero tamén te digo outra cousa. Quen se acordaría de Jesulín se non fose por Belén Esteban? Ela está no candelabro porque o ganou ela por si mesma. Descarado. Así é todo, que tan mentireira é Palmira da Corrosca, veame. Dixo que comprara a bolsa en Marineda City, pero Loli de Pereira viu una rajateando por el no feirón de Carballo. Hai que ter ben pouco a vergonza, xa lle ven todo de atrás da familia, que son unha familia así de lerchonas, todo. Elvira, ti estás escoitando algo do que che conto? Pois non, Moncho, non ves que estou lendo? Código da Vinci, manda carallo. E desde cando se che dou a ti pola lectura, criatura? Pois desde que deixei de facer a compra na de Carmucha. Agora sobramo tempo para todo. Dame tempo a ler, facer sendeirismo, apunteime a un curso de macramé. Por Dioso.
Pero unha vez que teño unha afición que compartir con Elvira, aí ela cambia de hobbies. Era visto. Sí, abandonouse, Carmucha, abandonouse de todo. A ti pa agora non ten ansia por saber de nada, nada. Nada máis que che fala de sendeirismo e de códigos da Vinci, e caralladas desas todas. Como está esa mullerilla. Teño que colar, Que faz ti aquí, Puscas? Home, como di o refrán, se Mahoma non vai á montaña, pois terei que vir eu, non? Que? Que che pasa a ti que fai 2 semanas que non ves polo bar? É que estou moi ocupado. Ocupado en que? En estar aí estomballado, rexoubando e lendo revistas desas, de conachadas. Monchiño, mírame os ollos, anda. Que a mí non me enganas, Sabe todo o lameiro que andas no mundo do chirmorreo. Mentira cochina, Eso é todo unha invención de Manola da Maruca, que está envenenada co mundo desde que soubo que o home lle anda poñendo os cornos ca da gasolineira, non sabes? Bueno, se cadra algo chismoso e marmurador sí que me volvín, pero... Reacciona, Moncho. O lerchismo é un paraíso artificial que te acaba destruindo como ser humano, entendes? Para acabar coas miserias de vida. O mellor son os vicios de sempre. O viño, a desbrozadora, o fútbol, Moncho. Pode ser, Puscas, pode ser, pero... Date tranquilo, home, que eu controlo. Eu podo seguir isto cando queira. Non son como as outras que falan que moito... Mentira! Mentira! Escoítate, Moncho, escoítate! Veña, pasa comigo para a taberna, que vamos ver o fútbol, que botan o Madrid-Barça na de Pajo. Veña, vente! Madrid-Barça. E pensaredes vos, este marchou pitando para o bar para coller sitio diante da televisión. Error, amigos. Un de cabeza son da Caramucha a contarlle a última. Que o ruín de Puscas anda polas casas fichando aos clientes. Como cho conto, miña amiga, apareceume na casa cheirando a caña que confundía. Pretendía arrastrarme ao bar para ver o fútbol. Pero eu contesteille ben contestado, que lle dixen: escoita, ti en min non mandas, ti en min non mandas, así que cala a boquiña. Moi ben feito, para que aprenda. En fin, eu vou ir recollendo que quero ver o partido. Non sabía que che gustara o fútbol, Carmuchiña. E non me gusta. A mí o que me gusta é ver a Cristiano Ronaldo correndo en calzón. Pero que tan guapo ese home. Será, non te digo que non, pero eu non sei como te podes fixar nese cando ao seu lado no campo está Messi, compoñendo sinfonías co balón. Pero cala, home, cala, non me fales de anano ese, que feo como un peido. É feo de que, miña? Pero feo de que? Cala a boca. É feo, ten o seu aquel, Ademais, o que ten é un justo para vestir que non é normal. Justo para vestir, justo para vestir. Pero te bicho co traxe vermello ese que parece un lubricante cocido. Claro que vin o traxe vermello de Messi, claro. É máis, gastei unha fortuna encargándolle un igual ao Chino Yun. Traxe de alpaca vermella. Tanto me ten que esa pandorca ignoranta non entenda que Messi é un dios do balompé. Pero cando ataca polo seu justo no vestir, está me atacando a min directamente. Es unha burra! Es unha pandorca! Non me extraña que tu mujer viva vinagrada. Cala a boca, vieja, cala a boca. Cala a boca. Sai sí, pues sabes que te digo. Aí te quedas, a Jortoiro. Aí tomar por saco. Oi, tomar ti! E non volvas, desgraciado, eiches! Non che quero ver máis por aquí. E non lle volvín, amigos. Deso nada. Ao día seguinte, Elvira encargouse outra vez da compra e ao pouco xa era a lercha de sempre. Adeus macaramés e códigos da Vinci e toda esa carallada. E eu ao meu. A fantasiar ca desbrozadora e a gilipollarme co fútbol. Agora mesmo vou mencher a de Puscas, sí, vou mencher de viño. Pero antes, amigos, vou botar unha ollada ao cuores desta semana. Porque, como dixo Maradona, as aficións non se poden deixar así de golpe. Unha nova era. Entre a multitude de temas que analizamos polo miúdo, así, ao detalle, no bar de Puscas, está, como non, o da política internacional. Sempre, eso sí, trasladando as claves do debate ao noso propio terreo. Que quero dicir, diredes vos? Isto. Vamos a ver, Lin. O negro enténdese cos negros. Esa é a razón e non outra pola que agora Obama se entende cos cubanos. Así de claro. Por favor, Puscas, o entendemento entre Estados Unidos e Cuba non pode ser reducido a unha simple cuestión racial. Ai, por que tío dixas, claro. O carallo é que antes andaban a paus e agora son amiguísimos. Eso debería darnos algo que pensar. O qué? Como con que, home? Como con que, Lino? Por favor, que vai ser? A ver, onde hai dous povos enfrontados desde antes da memoria humana? A ver, dime. Carallo, tes razón. No.
Non, se estás falando de Lameiro e a Choupana, olvidadevos, porque eso é 1000 millóns de veces peor co de Cuba con Estados Unidos. Por Dios, non me compares. Xa sei que é peor, Puscas, pero por favor, non me digades que algunha coincidencia sí que hai. A coincidencia xa vos digo eu cal é. Eles manteñen o seu estilo de vida colectivizada, dos dúceros que son. E nós temos bloqueada a rotonda para que non lles cheguen os trailers. Xa está. Que non, home, que non, Moncho. A ONU non vale para isto. Non te chames angano, entendes? Para isto fai falta unha organización con moito máis peso. Ten que ser unha organización na que estean eles e na que esteamos nós. E dende aí organizar as conversas de paz. Correcto. E sempre falando en plan teórico, Porque esa é a miña opinión maldita jana que teño eu de pacificar nada. Ou pacificar os callos, que a veces se me van pegar. Momento. Xa está, Moncho, xa o teño. ¡Ja! Como xa vos teño dito máis dunha vez, Lino ten momentos de idiota perdido. Agora tamén ten outros de espelido de carallo. É a nosa Wikipedia. Pero como non o vimos antes? A organización esa tiñamola diante dos ollos e non a víamos. Que organización coñeces ti máis seria que a do Corpo Nacional de Carteiros? Non é por faltar el Liniño, pero moitas. A OTAN, a UNICEF, a NASA, a Liga de Fútbol, Cadena Dial... Cala a boca, dame o teléfono, xa verás, de carteiro a carteiro, home, vai ser o inicio dunha nova era. Sí. Ramiro, o carteiro da Choupana. Hola, son Lino, o carteiro de Lameiro. Tardaron 2 horas máis ou menos en pasar do insulto á conversa máis ou menos civilizada. Pero xa non había volta atrás. O proceso de paz estaba en marcha e as expectativas eran enormes. Ti imagina, Moncho, o que poderíamos montar na Choupana se abrísemos ese inferno á liberdade empresarial. Un mundo de oportunidades. Non sei, a don Salmo, non sei, non o vexo porque o choupañento nunca foi amigo de gastar moito. Son así, carallo. Home, claro, porque non teñen onde. A ver, o súper é unha cooperativa desabastecida. O único bar da praza pertence á familia do alcalde. Un régimen corrupto de arriba abaixo. Pero as cousas se están cambiando e cando cambien os empresarios do mundo libre vamos a entrar ali a sacos. Xa estou vendo o futuro, mira, nas rotondas, palmeiras e todo o longo da carretera general, casinos, hoteles, casas de cambio. Un paraíso, Moncho, un paraíso para gastar. O inicio desta nova etapa non só trouxo os soños empresariais, tamén resucitou vellos problemas esquecidos. Como? Pero que escritura nin que carallo? Que escritura? Os papéis necesítanse cando non ten a razón. A razón teño toda eu, entendedes? Porque a leira esa foi toda a vida da miña familia. Como? Que non é leira? Moi ben, pois nada, rompemos a baralla, acabamos a negociación. Guerra total. A hortoiros me cago na nai que vos pareo. Se por Puscas fose, estaríamos xa na 6ª ou na 7ª Guerra Mundial, que tan arroutado é o tipo, Pero ante a violencia de Puscas está a miña Elvira. Desde logo, que finura ten a tipa cando lle dá pola diplomacia. Que fina é. Pero, home, só a vos se vos ocurre deixar falar a Puscas. Bueno, Elvira, o teléfono é libre, que queres que faja? Pois o que se fai nestes casos, elixir un embaixador para que represente a todo o Lameiro. Pero Puscas non pode ser, home. Un embaixador? Claro, un embaixador que fale en nome de toda a xente de Lameiro. Pero ti non. Quítate eso da cabeza, Non quero que che pase o mesmo que meu pai. Meu pobre. Nos tempos de antes da gasolineira, Eulogio, o pai de Elvira, intentara tamén un achegamento á Choupana. Non vexades como volveu o tipiño, traxedia total. Pero, afortunadamente, os tempos de agora non son como os antes, Ata na Choupana son un pouco máis civilizados. A min a idea do embaixador ségueme parecendo a máis válida. E, desde logo, vou ser eu, faltaría máis. Pois menos mal que aceptaron que a reunión fora en zona neutral. Sí, a bella churrasquería abandonada de don Eustaquio. Cantos anos hai que non paso eu por ali? Vostede nin ninguén, don Anselmo. Hai polo menos 30 anos que ningún ser humano pisa a franxa de seguridade entre Lameiro e a Choupana. Polo visto, ali hai bichería de todo tipo. Ornitorrincos, antílopes, cabras montesas... Cabras montesas, por Dios! Moncho, leva protesta! Non, home, que non, Puscas. Veña, desexádeme sorte, amigos. Ata logo. Sorte, Moncho, sorte. E levará cartos? Sí. Adiantelle eu a paga extraordinaria completa. 73 euros brutos. Ben feito, don Anselmo. O esforzo pola paz nunca é barato. O que tal levarán gastado en Oriente Medio. Nin se sabe, Lino.
nin se sabe. Iso en pozos en fondo. Ai, como me puxeron aí, meu país. Todas as que che merecen, eu xa te avisei. Pois que xo sei, pero eu pensei que esa xente cambiara. Pero nada, é xente sen decencia, sen humanidade ninguna. Pois sabes que che digo, Moncho? Non, digo cho eu, xa sei o que imos facer. Imos plantexar unha denuncia ante o Tribunal Penal Internacional. E se non é abondo con iso, imos ir... Vai a ver, é moi bonito todo, pero primeiro que imos facer é vingarnos, mallaros a paus. Mirad o que lle fixeron a Moncho. Veña! A paus! Ai, Monchiño, por favor, pero sabendo como sabías o que lle pasou a papá, como vas ti outra vez, Mariña, que queres? Eu pensei que os tempos cambiaran algo a mellor. Pero que van cambiar, son salvaxes, esa raza choupañenta non cambia. Esa me dá medo preguntar por que foi, polo mesmo que fixo papá. Sí, cariño, sí, polo máis miño. Ai, pero como se che ocorre, o miño, por favor. Que che pasou, papá? Xa ves, nene, xa ves. Contalle, anda, contalle. Eu non quería amigos, pero Elvira tiña razón. Kevin xa é grandiño para ir escoitando a parte violenta da nosa historia familiar. A reunión non estaba sendo fácil, pero xa lográramos avances en varios temas importantes. Guai, iso está moi ben, A parte da delegación da Choupana había observadores de Santa Comba e de Mazaricos e, a dicir verdade, estaban razoablemente satisfeitos. Entón, vai teu pai... Tranquila, Elvira, xa falo eu, Agora falo eu, pois falas ti, tranquila. Entonces, mira, nene, na vida, cando chegan estes momentos, hai que saber tomar decisións. E cando se acabou o chupitaje todo, a botella de licor, que fixemos? Ti que dis que fixemos? Digo eu que pedir a conta, non? Exacto. E cando chegou a conta, ti que pensas que fixo papá? Botar a man á carteira e intentar pagar, como unha persoa decente. Igualiño que o que fixo o teu avó, que tan inxenuos sodes. Xa. E non che deixaron pagar. Que eran bastardos. Non houve maneira de que o entendere ao carallo. Claro, o choupañento empezouse a poñer farruco, a poñerse groseiro, que pago eu. Zas! Xa lle carguei ca cabeza nos morros e, veña, xo abatiquei contra o chan e teu pau miña variada. Así hasta ao final. Serán desgraciados. Mira que son chulos, Mira que a verdade que... Mira, o que hai que fazer... Mira, marcho agora mesmo onde o coronel Puskas para rematar con eles, Mira, marcho. Ai, o va. Non ves? Xa está feito un home. Ai, a ver se non lle bateran moito na cabeza, meu rei. A batalla durou día e medio, con violencia inusitada e resultado incerto. Así que seguimos, como sempre, amigos. Nós intentando invadir ese territorio e eles resistindo o bloqueo da rotonda. Ai, Deus queira que a Obama lle vai algo mellor cos de Cuba.